A provincia de Lugo conta cunha das zonas húmidas máis valiosas e emblemáticas de Galicia, a Lagoa de Cospeito, un lugar de gran diversidade ecolóxica e refuxio de aves que forma parte do LIC Parga Ladra Támoga, un dos ecosistemas hídricos máis singulares da rexión atlántica da Península Ibérica. Incluída na Reserva da Biosfera Terras do Miño, a lagoa toma as súas augas do río Guisande, da conca fluvial do Támoga, afluente do Miño. Na actualidade, ten unha superficie de 5 hectáreas, pero este paraíso natural estivo a piques de desaparecer por mor da desecación levada a cabo a mediados do século pasado para obter terreos agrícolas. Afortunadamente, puido salvarse grazas á recuperación parcial levada a cabo nos anos 90. Situada a só 25 km da cidade de Lugo, a Lagoa de Cospeito conta cunha ruta circular que sae do centro de interpretación, moi preto de Feira do Monte. O percorrido de 3,5 km é doado, ideal para facer con toda a familia e especialmente recomendable para os amantes da observación de aves. Ao longo da camiñada atopamos varios observatorios ornitolóxicos, uns de pedra e outros de madeira, desde os que podemos gozar da presencia de algúns dos habitantes do humedal. Calquera época do ano é boa, pero a visita é especialmente interesante entre os meses de outubro e marzo. É no outono e no inverno cando hai maior número de avistamentos debido á presencia de aves migratorias do norte de Europa, como a ave fría. De feito, Cospeito é un dos poucos lugares de Galicia onde cría esta especie. Pero tamén se poden observar culleretes, asubiadores, patos reais, cercetas, pitas de auga, garzas ou zarapicos, entre outras moitas, que conviven con anfibios, réptiles e mamíferos. O sendeiro que bordea a lagoa e a súa área de influencia avanza entre un acolledor bosque de ribeira, con gran diversidade arbórea formada por carballos, ameneiros, salgueiros ou bidueiros. Seguimos entre pontes e pasarelas de madeira rodeados de natureza, mentres descubrimos os diferentes hábitats que alberga a contorna, na que tampouco falta a vexetación acuática. E rematamos no punto de partida, logo de vivir esta fantástica experiencia de contacto cun dos espazos de maior valor medioambiental da provincia de Lugo.